Bueno, pois xa desde pequeno, a miña nai pois sempre tuvo un mar, non? E sempre me gustou. Logo, pois empecé a estudiar hostelería, empezoume a gustar máis, hasta ahora, hasta acabar o ciclo superior en Vilamarín. Bueno, pois ten que levar todo ao control de aprovisionamiento, ter todo controlado, levar todo o control, sí. Sí, eu creo que sí, porque desde pequeno, pois eso, foi cando me empezou a gustar e tal, se non fora por ela, ao mellor, non me habría gustado. E, bueno, pois presenteime, a verdad, tiña dúbidas de se presentarme ou non, pero animaronme un pouco os profesores dali da escola e dixen, bueno, pois vou preparar así algún cóctel, a ver se me gusta, se fago algo así que me guste, presento. Vin que salía algo xeitoso, por eso me apuntei. E deste tipo, sí, fora algún concurso así de escola, pero non deste nivel, por así decirlo. E sí, estou traballando en Allariz, nun restaurante, non hai coctelería, pero sí que estou traballando en hostelería. Claro, claro, nada. Claro, claro, nada. Que me quero dedicar á hostelería, sí. Os horarios e todo eso hai bastante polémica, pero cada día empezase a mellorar, cada día estás empezando a compensar máis os traballadores, bueno, estás empezando a levar mellor.